Valga sempre un concello complicado para organizar o Contrastes. Neste 2023 van participar 2 dos 4 candidatos que convidamos. Van poder escoitar vostedes as propostas da candidata do Partido Socialista e as propostas do candidato do BNG, pero non van poder escoitar os candidatos do Partido Popular nin de Valga Viva. De contado, Contrastes Valga en Canal Rías Baixas. Que tal, saúdos, moi boas noites. Derradeiro Contrastes deste mes de abril que dedicamos ao Concello de Valga. Nos vindeiros minutos imos ofrecerlles un cara a cara entre a candidata do Partido Socialista e o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Antes de nada, lembrarlles que poden participar vostedes dende a casa a través das redes sociais empregando o cancelo Contrastes Valga. Agora saudamos aos dous candidatos que si acuden a esta chamada de Canal Rías Baixas a participar neste espazo electoral. A miña dereita, a candidata do Partido Socialista, María Ferreiros, moi boa noite. Boa noite. E da outra banda, a miña esquerda, o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Francisco de Besa, moi boa noite. Boa noite. Graciñas aos dous por participar neste Contrastes, neste programa que dedicamos ao Concello de Valga, cara onde marchamos precisamente na compañía do noso compañeiro Franco Uselo para ter todos os datos. O Concello de Valga, situado na comarca de Caldas, ten unha superficie de algo máis de 40 km². A poboación continúa a baixa, pero prácticamente estancada. Nestes momentos contabilízanse 5.752 veciños, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. No 2019 o Partido Popular volveu facerse coa maioría absoluta. Os populares mantiveron os 9 concelleiros que xa tiñan, grazas ao apoio de 2.358 votos, uns 200 menos que a 4 anos antes. O Partido Socialista tamén perdeu apoios. Sumou ao seu favor 926 papeletas, quedando con 3 concelleiros. Ademais, o consistorio chegou unha nova forza, Valga Viva, con 431 votos, conseguiu un representante no pleno. Pola súa banda, o BNG no 2019 non presentou candidatura neste municipio, onde si tivo representación no 2015 e no 2007. Hai 4 anos a participación medrou 4 puntos, ata o 76%. José María Bello Maneiro, polo tanto, seguiu á fronte do goberno local. É alcalde dende o ano 1991. Dende o 99 polo Partido Popular e con maioría absoluta. Nesta cita coas urnas volve optar á reelección. Tamén repite como candidata, neste caso polo Partido Socialista, e por terceira vez, María Ferreiros. Valga Viva, pola súa banda, aposta por Manuel Castiñeiras, e o BNG volve presentar candidatura, con Francisco de Besa á fronte. E imos agora coas ausencias desta noite. A primeira, a do candidato á reelección, o líder do Partido Popular, José María Bello Maneiro, e van ver de contado a súa cadeira baleira. Xa saben que nunca participa neste espazo que organizamos aquí en Canal Rías Baixas, e neste 2023 pois tampouco foi unha excepción, e como ven sendo habitual nas últimas citas electorais, declinou o noso convite a participar neste debate. Do outro lado tamén outra ausencia, a do candidato de Valga Viva, que tampouco quixo participar neste programa de Canal Rías Baixas, segundo nos indicaba Manuel Castiñeiras, ante a ausencia do actual alcalde de Bello Maneiro. A súa presencia aquí pois non tiña sentido, porque el dixo quería debater as propostas e contrapoñer o seu programa a do candidato do Partido Popular, algo que nos tamén lamentamos, porque, aínda que non estea o candidato á reelección, este segue a ser un bo espazo para os distintos partidos políticos para expoñer as súas ideas e as súas propostas para a localidade, do mesmo xeito que entenderon tanto a candidata do Partido Socialista como o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Precisamente con eles imos conversar nos vindeiros minutos, imos escoitar as súas iniciativas para mellorar o Concello de Valga, así que comezamos cos minutos iniciais de cada un destes dous candidatos. Imos, en primeiro lugar, cos 60 segundos da candidata do Partido Socialista, que lea a súa cámara. Boas noites a todos e a todas. Encabezo un grupo con moitas ganas de traballar por Valga, renovado, con ilusión,
e que ten outra visión de Valga. Estes 8 anos afrontei o meu papel como líder da oposición, fiscalizando a xestión municipal do goberno municipal, facendo un cento de propostas e tamén, menos visual, pero apoiando o goberno en cousas e en temas importantes. Non me presento contra ninguén, preséntome porque creo que Valga ten un futuro que está por chegar, é un futuro moito máis positivo do que está sendo agora. Só hai dúas alternativas este 28 de maio: seguir nun concello endeudado, estancado, sen planificación, ou transformar Valga co modelo do Partido Socialista, con políticas transformadoras centradas nas persoas, centradas na igualdade, no emprego e na cultura. Por iso vos vou a enseñar o meu programa electoral e ao final do debate volvemos a falar. Grazas, señora Ferreirós. Imos co minuto inicial do candidato do Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, aquela Cámara. Boas tardes a todas e a todos. Terminamos un novo mandato deste goberno do Partido Popular, que volva a dar mostras de cansanzo e abandono. Un goberno sen propostas de futuro para o noso concello. O exemplo máis claro disto é que hoxe non estean participando deste debate. Un goberno máis preocupado en solucionar os seus problemas que o día a día dos nosos veciños e veciñas. Pero non só remata un mandato, senón que tamén remata un ciclo. Un ciclo no que nunca houve un proxecto político máis que de improvisación e o amiguismo. Algo falla en Valga e non é a súa xente. Fai falta un cambio. Ten que comezar un novo tempo de futuro, modernidade, transparencia e participación veciñal. E para iso nos presentamos o BNG, que volve con forza e con orgullo para liderar este cambio, que con urxencia necesita o noso concello. Cun equipo preparado e con experiencia capaz de afrontar os retos do novo futuro. Grazas, señor Devesa. Bueno, pois agora comezamos a falar, a escoitar as distintas propostas e arrancamos neste primeiro treito do programa falando de infraestructuras, de urbanismo, de dotacións de servizos públicos e de atención ao rural. Comezamos, se os parece, os candidatos falando de infraestructuras. En primeiro lugar, facendo un balance, Partido Socialista, do feito nestes últimos 4 anos. Ben, eu antes de empezar co bloque, se me permites, quería dar as gracias a Telesalnés polo esforzo que fai para que a política chegue ás casas. Non hai un elemento máis democrático en campaña electoral que un debate con todos e con todas as candidatas. Bueno, é unha pena que outros candidatos non pensen o mismo. Non me sorprende para nada a ausencia do candidato popular. Non é habitual, non lle gusta este formato onde non pode controlar os tempos, onde non pode controlar os turnos de palabras, bueno, non nos sorprende. Do candidato de Valga Viva tampouco me sorprende, estuvo 4 anos como concelleiro na Corporación Municipal e estuvo desaparecido, creo que presentou unha ou dúas propostas. Recordo ademais que precisamente o señor Castiñeiras foi un gran crítico a Bello Maneiro pola pouca transparencia, por non asistir aos debates públicos, por non dar explicacións, e agora mesmo el, bueno, pois está facendo o mismo de deixarse caer deste debate. Creo que ao final perden os veciños e as veciñas porque, bueno, era unha oportunidade interesante para constatar os diferentes programas electorais, non? Bueno, en infraestructuras eu quería empezar porque, bueno, cando un fala di que de Valga, bueno, pois, en xeral a xente di cantas infraestructuras, non? Cantas instalacións, cantas dotacións tendes nese concello, non? Eu digo que sí, realmente é así agora. Eu tamén me fago a pregunta de como están esas instalacións, non? Mira, nós en Valga temos as cafeterías da Playa Fluvial, a do Río Valga e a da Casa de Cultura están pechadas. O Concello leva anos utilizando a mesma estrategia, os mesmos concursos, e vemos que non funcionan, e aí siguen insistindo. Nós imos apostar por outra xestión para que estas cafeterías estén abertas. A Casas de Cultura das parroquias están atendidas polos veciños, e ademais é algo incongruente, cando eran propiedade dos veciños, bueno, pois se viron casi obligados a cedelas ao Concello, pero ao final están eles manténdoas basicamente. Os parques infantís temos por todas as parroquias, pero están abandonados, e están, cando se arreglan, pois tamén están arreglados polos veciños, non? Ademais, a través de un programa que se chama Embelecer Valga, non? Que non sei se conocedes, pero que consiste en que os veciños poñan a man de obra
se dedican, van ás ferreterías de, ademais, outro concello, e aí compran material e se pasa a conta ao concello, sin ningún tipo de control económico, non? Entón, bueno, esa é unha inversión que o concello acaba facendo cada ano de alrededor 150.000 euros para os parques infantiles, pero só esos os que esas agrupacións de veciños se apuntan. A modo de curiosidade de como funcionan as cousas, non sei se sabedes o que fixo o único interventor municipal habilitado que houbo no Concello de Valga cando se enterou de como funcionaba Embelecer Valga. Bueno, pois botarse as mans á cabeza. Botarse as mans á cabeza e decir que el non ia permitir que este tipo de gastos, nin entregar diñeiro en sobres como premios a estes concursos, non? E así, bueno, o interventor durou un ano e en canto puido se fou. A Casa dos Antigos Mestres, que é unha auténtica pena, que se están caendo a pedazos, bueno, nós temos a proposta de arreglalas e unha delas destinala a vivenda de acollida para as mulleres vítimas de violencia de xénero. A Casa de Cultura de Valga, por exemplo, bueno, pois con filtracións, con humedades abandonadas, sin actividades, a cafetería cerrada, bueno, para nós, para os socialistas, vai a ser un dos núcleos centrais da nosa programación cultural e imos darlle vida con actividade. O Punto Limpo, por exemplo, non? O Punto Limpo leva anos cerrado, leva anos pechado, acumulando residuos incluso dentro, fora das instalacións, creando un punto máis ben sucio que un punto limpio. Nós vamos a se fixeron varios concursos, se ve que esa modalidade non funciona e o que nos propoñemos será unha xestión pública deste punto. Se lle parece, damos a palabra ao candidato do BNG para escoitar tamén que balance fai en materia de infraestructuras e se o considera oportuno lanzar tamén xa as súas primeiras propostas. É verdade, como dicíamos, que o Concello de Valga contamos con infraestructuras, pero é verdade que están sen mantemento, mal cuidadas ou directamente pechadas, non? Tamén teñen unha curiosidade que están como desperdigadas por todo o Concello. Todo o mundo en Valga necesita o coche para acudir a calquer servizo público, para ir ao tanatorio hai que coller o coche, para ir ao centro médico hai que coller o coche, para ir ao cole hai que coller o coche. E entón, eso fai que Valga non sea un sitio atractivo para vivir. O abandono dos locales é algo que tamén temos que corrixir urxentemente. Como falábamos, a Casa da Cultura, que leva fechada prácticamente sin actividade 4 anos, entra auga, estaba toda a pintura toda salida, as portas están todas derruídas por abaixo, intentaron arreglarlo agora estes últimos días, pero sigue entrando auga, e entonces, bueno, son cousas que hai que corrixir. Temos un museo local de historia que está prácticamente pechado todo o ano. Abre unha mañán ao ano, ou se abre, e agora acaban de anunciar en pre-campaña que van a facer unha ampliación. Eu quero pensar que é para ter máis espacio pechado, porque realmente un museo que está pechado todo o ano, que o amplíen tampouco ten moito sentido. E os teleclubes, os centros sociais, parques infantiles sin mantemento, non hai desbroce, no Parque Irmán Dios Mosquera, que se fixo unha inversión fai poucos anos de un equipamento de infantil, en 2 meses está a erva que non se apaña e tal, e están acostumbrados a facer políticas para inaugurar e despois non hai un proxecto de mantemento. Temos que recuperar os espazos, darlle contido, novos usos, enchelos de cultura, de cursos, con formación. Levaremos a cabo un plan para a praia fluvial de Ponte Valga, recuperar o río, do Parque Irmán Dios Mosquera igual, da praia fluvial de Vilarello. Aquí o sistema do Concello é que ten as cafeterías nestas zonas e a persona encargada da cafetería é que ten que facer o mantemento de todo o parque. Tampouco creemos que sea o sistema máis adecuado. Cada 4 anos sácanos o tema dun apeadero en campaña para o tren. Nós entendemos que apeadero sí, porque aparte é unha zona na que
hai postos de traballo, hai moito movimento de xente, hai varias empresas que moven moita xente, pero o que máis nos surge, Pedero sí, pero o que ten que ver é trens, non? Trens con horarios e con líneas que poidan axudar que a xente poida vir neles, non? Non como agora que pasa un tren un tren 2 por día ou 3 por día, entón iso non nos valería, non? A Pedero sí, pero o primeiro que hai que reivindicar é que haxa unha línea de trens de cercanías ou unha línea de trens que valan para dar uso, porque senón teríamos outra infraestructura inaugurada e en 4 meses pois abandonada de novo. Bueno, pois falábamos candidatos aquí presentes, entre outras cuestións da falta de mantemento de varias instalacións municipais. Voulles preguntar agora polos seus proxectos, aínda que xa lanzaban algunhas ideas, polos seus proxectos para o vindeiro mandato. Supoño que tamén nos programas electorais das súas dúas formacións tamén levarán propostas para a humanización e para dotar de mellores servizos o núcleo urbano de Valga. Lembramos que se trata dun municipio que está atravesado por unha estrada ademais moi concorrida con moitísimo tráfico e supoño que tamén nos seus programas levarán propostas para esta cuestión. Sí, o urbanismo é fundamental para a calidade de vida das persoas, non? É unha demostración, dime como están as túas rúas, como están as túas instalacións, é unha maneira de demostrar como convive a cidadanía, non? Decía a introdución que é certo que este alcalde leva 30 anos gobernando, entonces condicionou dunha maneira suprema a evolución deste concello. O que faltou foi unha planificación urbanística feita por expertos, feita con unha visión de futuro, non? A política urbanística que se aplicou nestos 30 anos foi o de ir facendo sin planificación, non? E agora atopámonos con un montón de problemas. Problemas ademais básicos, cando uns pais van a levar o neno á guardería, pois hai unha zona onde non se pode aparcar ou está ateigada de vehículos, non poden ir os nenos en bicicleta desde a farmacia de Pontevalga hasta o parque de Os Mosquera, porque eso é pasar un continuo número de obstáculos, non? Os edificios públicos están dispersos por todo o concello, non houve unha intención de facer un núcleo urbano forte en Pontevalga, se fixo a intención de facer 2 núcleos urbanos, un en Valga e outro en Cordeiro, e ao final non se fixo, non temos ningún núcleo forte, non? Falamos de planificación, a planificación é algo que ten que ser feita por expertos, non? E pode parecer que é complicada, pero que en Valga ni siquiera esas cousas sencillas que son moi básicas se conseguiron facer, non? Por exemplo, cando unha persoa maior sale do centro de saúde, hai algún banco onde se pode sentar. Cando un adolescente sale do instituto, pode esperar por os pais, por un amigo, en un banco, e que nin siquiera un banco para sentarse, non? Nin fora do auditorio, nin en ningún sitio, non? Cousas simples, non? Xa non falo desa planificación que, bueno, que pois eu creo que de políticos que teñan unha visión de futuro a largo plazo, non? Que non se tuvo nestes 30 anos. O Grupo Socialista temos un modelo de urbanismo, un modelo de urbanismo que, bueno, en que consiste? Pois mira, nós temos 3 proxectos de transformación urbana, 3 proxectos que ademais presentaremos tamén mañán, sábado no auditorio, ca presentación do noso programa electoral, e que invitamos a todo o mundo a que veña a 7:30 ao auditorio municipal, porque aí enseñaremos as imaxes, non? Temos 6 proxectos que se van a poder ver nunhas infografías de como van a quedar eses entornos que nos entendemos e que consideramos importantísimos pois para Valga e para os que vivimos ali, que son o entorno da escola infantil, o entorno do colexio Baño, Xanza e o campo de fútbol, o entorno urbano de Pontevalga, o entorno do instituto, o entorno do auditorio, e despois quixemos facer, a modo de exemplo, e que é extrapolable a calquera parroquia, pois un quinteiro ou unha aldea. Neste caso, fixemos o que sería o quinteiro da Devesa. Bueno, eso se vai a poder extrapolar a calquera aldea de outras parroquias. Entón, bueno, temos unhas imaxes do que é o antes e o despois, e son actuacións moi sencillas, que son uns proxectos sencillos de pouca inversión económica, realistas, e que poden ter unha gran repercusión, pois unha repercusión social moi alta, porque van a mellorar a calidade de vida das persoas. Damos a palabra, Penega. Bueno, falar do urbanismo en Valga, bueno, directamente eu creo que nunca houve un modelo de urbanismo, non? O que falábamos, que Valga necesita un núcleo urbano, non?
dispersouse todo, nunca se intentou achegar ningún servicio, ningún edificio público aos núcleos urbanos, entón eso fixo que nunca houbera nada en torno a eles. É fundamental eso para fixar poboación, non? Que haxa un núcleo urbano onde se poida crear vivenda, negocios, outros servicios, é fundamental para fixar poboación, que é algo moi grave que está pasando en Valga, non? Cada vez vamos a menos, acabamos de baixar a franxa dos 6.000 habitantes e cada vez vamos a menos. Necesitamos un plan urbanístico con rúas modernas, sostibles, cheas de vida e pensadas para as persoas, non? Nese caso, o BNG é especialista, non? Sabemos que o BNG ten modelos de urbanismo e de vilas pensadas para as persoas que son moi recoñecidos a nivel internacional. Pudemos ver durante a pandemia que o núcleo urbano de Valga estaba nos concellos veciños. Estábamos prácticamente sin ningún servicio e sin ningún comercio no que pudéramos mercar ou facer calquera xestión, non? Nós estudaremos a modificación do PEXON para crear núcleos urbanos humanizados, pensados para as persoas, onde poden crearse novos servicios de comercio diversificado, non? Hostelería, etc. No ano 2021, que son os datos que temos nós, só se construíron en Valga 4 vivendas. Iso é un dato significativo de que algo está fallando, non? A nivel urbanístico. Para iso, necesitamos tamén crear o que son as dúas estradas principais de Valga, convertilas en travesías, con accesos, con beirarrúas máis accesibles, damos conta que en Valga, para atravesar dunha punta a outra, en Ponte Valga, por exemplo, que é un dos núcleos urbanos, para atravesar dunha punta a outra, hai 1000 obstáculos, non? Hai señales, hai escaleiras, está todo cheo, as aceras todas cheas de obstáculos, non son pensadas para as persoas. Entón, son unhas cousas que tamén queremos estar. Bueno, pois falamos de mantemento, falamos tamén desta atención aos núcleos rurais, os distintos núcleos e as distintas parroquias que compoñen o Concello de Valga, de novo a candidata do Partido Socialista. Ben, nos, basicamente, estes 6 proxectos que temos, que buscan? É certo que Valga está atravesada por un alto número de infraestructuras, como é a Nacional 550, a carretera de Vilagarcía, a autopista, a vía do tren, quero dicir, temos xa moitas infraestructuras que cortan, que nos separan parroquias unhas das outras, non? Pero nós o que pretendemos é que, polo menos o que é dentro do centro urbano, hasta onde está ahora mismo o centro de saúde, a farmacia, pois poidamos crear uns itinerarios con carril bici, uns itinerarios accesibles, de calidade, humanos, para que os nenos ademais poidan ter esa autonomía para ir ao colexio, porque realmente nós temos unhas distancias moi cortas no que serían esas instalacións, pero son usadas moi pouco de forma peatonal ou de forma bicicleta. Entón, nós queremos que eses nenos de Ponte Valga poidan ir ao instituto, ao colexio, a guardería, pero que poidan ir solos, de forma autónoma, que os adolescentes teñan un espacio tamén onde estar fora, onde reunirse, onde charlar, e tamén os maiores que poidan interactuar e que poidan estar nos quinteiros, con unha sombra, con un banco, interactuando con nenos, ou a interacción interxeneracional, quero dicir. Ademais, é que eu creo que na línea na que temos que ir, as axudas europeas están aportando moitísimo diñeiro para as transformacións urbanas e para a humanización, entón, isto se vai a facer a través de fondos europeos que nos aportará o goberno central, pero tamén así como a Diputación de Pontevedra, que está facendo moita inversión en proxectos de humanización. Creo que Valga ten todo por facer en humanización, porque hai que reflexionar, quero lanzar aquí un pouco tamén que a xente reflexione nas súas casas, de que modelo urbanístico e de que proxectos plantea cada un dos partidos políticos que nos presentamos ás eleccións. Eu vexo que o único proxecto que vai a presentar o equipo de goberno é un proxecto que chega a ser de casi 14 millóns de euros, que é a mina Porto Piñeiro. Entonces, estamos outra vez nesa época dos proxectos estrella. Eu pregúntome que, cando tes abandonado o Concello,
creo que non é o momento para proxectos estrella. Creo que Valga está cansada de proxectos estrella que ademais despois ou non salen ou tardan moitísimos anos en salir, como por exemplo hai 4 anos se nos vendía que se iban a facer unhas vagonetas no río Ulla e pasaron uns 4 anos, o anuncio, bueno, pois a bombo e platillo na prensa, na campaña electoral e seguimos aínda sin eso. Entonces eu, si como alcaldesa teño que escoller en un proxecto estrella ou en 6 proxectos ou 8 proxectos que sí que de verdade van a mellorar a calidade de vida das persoas de Valga, evidentemente vou a escoller eses proxectos pequenos. Pois, Benega. Sí, un pouco o que falábamos de Porto Piñeiro. É verdade que hai un proxecto estrella de Porto Piñeiro que realmente non hai orzamento, o sea, non hai un orzamento, pero non está concedido. Bueno, está anunciando a bomba de platillo con valles publicitarios e tal, pero realmente non sabemos que se vai a conseguir ou non. Nós tamén levamos no noso programa facer un cole camiño para que os nenos poidan ir ao cole con seguridade hasta o cole de baño ou hasta o instituto, non? E tamén a creación dun parque para a realización de deportes urbanos, non? de parkour, skate, novos deportes e outras dotacións, non? En canto ao urbanismo, tamén queremos estudiar a reducción das distancias da afección da Estrada Nacional 550, non? Sobre todo nas parcelas de Xanza, Medela ou Pino, non? Que están afectadas por carreteras a 50 metros. Non? Hai moitos terreos que son de solo de núcleo rural, non? Ou de expansión rural, que están afectadas 50 metros desde a beira da carretera, entón eses terreos quedan inservibles para poder edificar. Podemos solicitar a carreteras a desafección deses terrenos para que a xente poder edificar e facer casas, non? Pero tamén hai que mellorar a accesibilidade tanto dos espacios públicos como dos edificios municipais. Actualmente están un pouco, o que falamos, están un pouco disos, non? En canto ao urbanismo, o que dicíamos antes, está todo por facer. Valga non houve un proxecto de urbanismo, quedouse todo, empezáronse abríndose dúas rúas que nunca chegaron a terminar, nin siquiera están pintadas, nin siquiera non hai zonas de aparcamento, e iso hai que corrixilo tamén. Moi ben, pois facemos o primeiro alto desta noite, unha pausa e de contado continuamos no Contrastes Valga. Pois nada, aquí continuamos neste Contrastes Valga en Canal Rías Baixas. Nesta segunda parte do programa imos falar, entre outras cousas, de economía, empregos, sectores productivos e turismo. Comezamos co candidato do Bloque Nacionalista Galego e o primeiro pedirlle unha valoración da xestión económica do goberno local nestes últimos 4 anos. Bueno, nós realmente, como non estamos no Concello representados, pois tampouco é bastante difícil saber como está as contas do Concello ahora mesmo. Non temos a capacidade, nin sequera o mellor dentro é fácil de ter, de saber como están as contas do Concello. O que sí quería dicir era, en canto que me quedou antes colgado do tema de urbanismo, era a dotación de servicios. Eu quería comentar que necesitamos un plan urxente de mantemento e modernización dos espazos verdes e dos parques infantiles e conseguir mantelos en bo estado de conservación. Ten que haber mantemento, non hai mantemento dos espazos verdes nin dos parques infantiles. Falamos antes de embelecer Valga. Ahora mesmo estáse desviando casi toda a realización dos parques e dos espacios verdes ao concurso de embelecer Valga, non? Que, en principio, podía ser un modelo importado que da Gran Bretaña, que podía estar ben porque axuda a que a xente faga comunidade e que traballen todos polo pobo, pero sí que é verdad que despois de pasar esa fecha do concurso, en moitos casos, pois, non hai quen faga eses mantementos, non?
Tamén quería dicir que sería importante un transporte público municipal, non? Un minibús ou unha furgoneta que pudera recoller a persoas polas aldeas, sobre todo a persoas maiores, para leválas, como estamos un pouco desperdigados, e poder leválos ao centro médico, ao centro de día ou a calquer outro servicio municipal, non? Tamén impulsaremos unha fronte común entre Concello, empresas e veciños para que a oficina da banca volva a abrir, non? Vimos como pechou a oficina da banca sin que este goberno puxera ninguna resistencia para poder evitarlo. E iso hai que volver a recuperarlo, porque é un servicio que necesita a xente. Tamén reclamaremos a Correos a ampliación horaria da oficina de Correos de Valga, non? Que actualmente traballa unha hora e polo menos que traballe unha hora máis. E de momento, nada, sobre o que decía, sobre as contas do estado do Concello, non podemos dicir moito porque non temos esa información e entonces, nada. Pois a ver se ten esta información a candidata do Partido Socialista que actualmente conta con 3 concelleiros no pleno do Concello de Valga. Ben, pois a situación económica, ademais vímolo repetindo estes últimos anos, é unha situación económica mala e a deuda non deixa de aumentar durante os últimos anos, non? Se facemos como un repaso así moi rápido e moi resumido, o goberno local acaba cada ano en decembro pedindo un préstamo que ademais non sirve para unha inversión, o sea, non se pide ese préstamo como fan outros concellos, porque, bueno, a excusa do alcalde sempre nos plenos é que todos os concellos piden préstamos. Bueno, todos os concellos piden préstamos para algo concreto, para unha obra, para facer unha inversión, etc., pero que en Valga os préstamos que se están pedindo todos os anos son para pagar os préstamos anteriores. E se facemos un resumen así moi rápido, en decembro de 2019 pedeuse un préstamo de 600.000, e sempre falo de préstamos a entidades bancarias, non a préstamos que aparte ten, por exemplo, que a Deputación de Pontevedra ou o Concello de Valga, non? E que, por certo, ademais, sempre se lle piden estes préstamos á banca, que foi, como dixo o compañeiro Fran, a entidade que nos pechou unha oficina no noso Concello, e que o Goberno local de Valga sigue pedindo préstamos a esa entidade. En decembro, como decía, en decembro de 2019 pideuse un préstamo de 600.000 euros. Que se fixo con ese diñeiro? En 15 días ese diñeiro agotouse para pagar facturas pendentes de pago, así que imaginadevos como estaba a economía ese ano. En decembro de 2020 solicitaron 400.000 euros tamén, en decembro de 2021 solicitaron 700.000 que tiñan que ser devoltos o ano seguinte, no 2022, a razón máis ou menos de 35.000 euros de xaneiro a xuño e de 80.000 de xullo a decembro. E que pasou a finales do ano 2022? Pois que, como non se dera amortizado ese préstamo, fixadevos que en outubro de 2022 solamente levaban saldados do préstamo anterior 200.000 euros e quedaban pendentes 500.000 euros, pois tiveron que pedir un crédito outra vez de 653.000 euros. Quero dicir, e 500.000 euros foron para pagar o préstamo e os 153.000 restantes foron para pagar facturas pendentes de pago tamén. Quero dicir, en ningún momento se pide un préstamo para facer unha inversión ou para facer algo por Valga, sino para pagar préstamos anteriores. Cal é o problema? Isto ven de lonxe, un descontrol interno, cada vez hai menos ingresos e en cambio os gastos dispáranse. E bueno, tampouco é que o digamos nós como membros da Corporación Municipal e do PSOE, o sea, xa a Xunta de Galicia e o Ministerio de Hacienda advertiron ao Concello de Valga pois que tomara e instaron ao Concello a que aprobara medidas estruturais de aumento de ingresos e reducción dos gastos, non? Que garantizarían o cumplimento dos presupostos. Quero dicir, a situación económica é mala e o peor é que non se están tomando medidas ningunhas para coartar esa situación. Vaise un pouco ao día a día. Bueno, pois se parece falamos tamén desas comisións de coordinación do goberno local. O alcalde di que vai seguir organizando esas comisións, pagando as dietas correspondentes porque, engade, son legais. Pola súa banda, noticia destes últimos días, a Fiscalía do Tribunal de Contas emitiu un informe no que conclúe que a título indicativo pode haber responsabilidade contable nalgúns dos casos denunciados polo Consello de Contas de Galicia nun informe feito público en marzo e que
pon o foco no pago das dietas, que estivo centrado precisamente neste Concello de Valga, este informe, ainda que tamén fala doutros municipios de Galicia. Escoitamos agora aos candidatos aquí presentes, ao BNG e ao Partido Socialista, cal é a súa postura, o seu posicionamento sobre este asunto que foi noticia e está sendo noticia no Concello de Valga. Bueno, neste caso, desde o BNG, demandamos no Parlamento de Galiza, a través do noso deputado Luís Bará, o exemplo de transparencia dos representantes públicos do Partido Popular de Valga. Exiximos as contas claras. O cal fomos respondidos da parte da Xunta do PP que ao mellor que se lle olvidou responder aos requerimentos do Consello de Contas, algo que me parece un pouco surrealista. Nós entendemos que os traballadores públicos teñen que ter unha bonificación económica como calquera outro traballador. O que hai que facer as cousas é ben. Hai que facer as cousas ben e en forma, como se exixe a calquera outro cidadano. Non nos podemos creer por riba de ninguna institución, porque aparte, claro, xa non só é o problema que hai, senón que recriminamos que vamos a seguir facendo as cousas da mesma forma e con soberbia e con formas que non se poden, nestes tempos que corren, non se poden admitir. Tampouco se pode usar o salón de plenos, nin os medios municipais, para difundir noticias falsas e que beneficien só aos seus propios intereses. Iso tamén é algo que non se pode permitir nos tempos que corremos. E esa é a nosa postura desde o BNG, exixir transparencia e exixir que se fagan as cousas ben. Pois a ver que di a candidata do Partido Socialista. Ben, isto, a ver, é un tema que xa ven de lonxe, é un tema que cando eu entro no Concello no 2015 empezamos a ver que se están facendo unhas reunións de partido, porque son unhas reunións do Partido Popular, entendemos que isto non era legal cobrar por elas, non había representación de outros partidos, non asistía un funcionario público. O primeiro que fixemos, e iso quero que quede claro porque se terxiversan e se ensucia moito por parte do equipo do goberno, o primeiro que fixemos foi poñelo de manifesto nun pleno ante eles, e advertíndolle de que creíamos que eso estaba ilegal. O equipo de goberno pudo tomar dúas opcións. Unha, buscar un asesor xurídico que avalara ou que explicara se eran legais ou non eran legais, e a outra opción que foi a que tomou, a de seguir para adiante facendo esas comisións. Bueno, eso foi a un proceso judicial, tamén aí o equipo de goberno minteu cando dixo que se archivaran e que se declaraban legais por parte da Fiscalía do Xudgado, eso é mentira, aí está o auto da Fiscalía, é certo que se archivou o asunto, pero aí o propio fiscal advertía de que podía haber unha infracción administrativa e foi aí o que nos levou a nós a levar o asunto ao Consello de Contas. Entonces, o que comentabas ao principio, que o goberno local di que as vai a seguir facendo a pesar do informe do Consello de Contas, creomo porque desde o 2017 o equipo de goberno donde foi advertido xa polo Colexio de Secretarios donde que non asistira un funcionario público a esas reunións de coordinación non as amparaba na legalidade, ese escrito téñeno desde o 2017 e non fixeron absolutamente nada. E creome que siguen retando o Consello de Contas, siguen retando o Tribunal de Contas e pois a soberbia da maioría absoluta de creerse por encima de todas as institucións. Eu creo que hubo ademais unha actitud que eu creo que para nada favorece a Valga, de que este falándose e de que salga o alcalde de Valga desafiando o Consello de Contas ou o Tribunal de Cuentas, e moito menos para nada lle beneficia a Valga que o alcalde faga unha segunda rolda de prensa para difundir unha noticia falsa, falsísima, e sendo consciente de que era falsa, porque aludía a un informe do Tribunal de Contas que era anterior ao Consello de Contas. Quero dicir, a mí me parece gravísimo que un alcalde, como representante máximo dunha institución local, salga a unha rolda de prensa, chame intencionadamente a uns medios de prensa, no salón de plenos ademais, e diga unha mentira.
non? Así está, claro, o Tribunal de Contas en menos de 7 días saleu a desmentir o que dixera o alcalde. O sea, é unha situación bastante lamentable para Valga, sobre todo para todos os veciños e todas as veciñas. A ollos de calquera resulta escandaloso, non? Resulta escandaloso. Nós estábamos convencidos no 2015, seguimos estando convencidos de que non se pode decir, porque claro, a actitude do equipo de goberno foi sempre bueno, eu non cobro, eu non teño un sueldo, eu estou xubilado, xa non cobro do Concello, xa son gratis para o Concello, cando realmente o que están facendo, e así o di o Consello de Contas, é cobrando uns sobresueldos, non? O sea, é unha hipocresía absoluta decir que non cobran e despois están cobrando sobresueldos. Non sei se queren adir algo máis, Venega, sobre este asunto. Sí, é unha pena que Valga sexa sempre noticia por estes temas, non? E el mismo, sabendo que di unha mentira, que convoca a prensa para seguir insistindo no tema e que veña o fiscal do Tribunal de Cuentas 8 días despois a quitarlle a razón, non? É surrealista e é moi grave, non? E supoño que non sei como vai a ser, pero algo vai ter que decir o Tribunal de Cuentas pronto e se saberá o que vai pasar. A ver, o evidente foi que o fiscal do Tribunal de Contas enseguida abreu dilixencias. Quero dicir, as dilixencias están abertas e agora terá que responder o goberno local de Valga, pero é certo que hai un informe do Consello de Contas que di claramente que, ademais, que desde o 91 hasta o 2017 non se amparan na legalidade, e desde o 2017 hasta o 2021, que son as que estaban investigadas, di que non están amparadas porque non asiste un funcionario público a esas comisións. E, bueno, despois, aparte, o que son os sobresoldos que se lle estaban pagando dos funcionarios públicos que, ao mesmo tempo, obviaban facer ese control interno de gastos, non? Entón, incluso o Consello de Contas se mete aí e di que hai un débil control interno. Nós temos o asunto nas mans dos abogados para ver que se pode facer, pero evidentemente nós o que vamos a pedir é a devolución deses 90.000 euros máis ou menos aproximadamente das comisións de coordinación e os dous funcionarios que cobraron, que o Concello lle reclame os 40.000 euros. Bueno, pois seguimos avanzando en máis asuntos que tamén van protagonizar os vindeiros minutos deste Contrastes dedicado ao Concello de Valga. Falamos agora de propostas dos dous candidatos aquí presentes para o estímulo da economía local, tamén propostas a prol do emprego, da creación de máis postos de traballo na súa localidade. Comezamos co Venega. Bueno, pois, pola nosa parte, apoiaremos o asentamento de novas empresas, non? Dotando con unha partida económica a bonificación do custo dos servizos das empresas, non? Que se asenten de novo no noso Concello. E tamén estudiaremos e xestionaremos de maneira sostible a demanda de solo industrial. En Valga nunca se foi capaz de crear un suelo industrial ordenado que non moleste aos veciños, non? Hubo un proxecto fai uns anos que non foi viable e quedámonos aí, non? Entonces, ou tamén suelo industrial que necesiten empresas que poidan medrar, non? E que xestionalo é moi importante sin que moleste ninguén, non? Sin que moleste ningún veciño. Tamén temos que falar da diversificación da industria, non? En Valga temos unha industria dun sector concreto que conta con un montón de postos de traballo, pero o 60% do paro que é ahora mesmo no Concello é do sector servizos, o cal é un pouco incomprensible que a industria que hai en Valga non haxa servizos, non? Entón, hai que traballar un pouco na diversificación da industria, axudar ou propoñer outros modelos de negocio como o comercio ou o turismo para que podamos ir nesa liña, non? Porque, ojalá nunca pase, pero se un día hai unha crise deste sector, pois Valga sería bastante perxudicada, porque hai moita xente, moitos veciños que traballan exclusivamente en ese sector, non? Hai pouco emprego en outros sectores que non sean eses. En cuestión de emprego, empresas, a ver, nos, o Grupo Socialista fai 2 semanas, máis ou menos, invitábamos a Valga a reunirse cos
a parte do empresariado, o delegado do Goberno da Zona Franca de Vigo, que xestiona suelo industrial, que xestiona innovación e apoio financiero ás empresas. Como sabemos, a Zona Franca está sendo unha ferramenta importante para os concellos en materia empresarial, está suplindo, ademais, as competencias que ten a Xunta e que a Xunta non está actuando, pois está aí chegando a Zona Franca. Vimos, ademais, no entorno que sempre pensamos que a Zona Franca se queda no sur da provincia de Pontevedra, pero vemos que está chegando a Cuntis, onde se puxo en marcha un polígono industrial, en Caldas están iniciando os trámites, en Vilagarcía co polígono do Pousadoiro. Quero dicir, é unha ferramenta útil que nos conseguimos traer e reunir cos empresarios, que eu quero lanzarlle unha pregunta retórica aos veciños. Sabedes cantas veces chamou o Concello de Valga ou o alcalde ou a concelleira de Industria a Zona Franca, por exemplo, que é unha das empresas públicas que xestiona máis solo industrial? Pois ningunha vez. Quero dicir, o interese por parte do goberno local é nulo. As empresas un pouco que nos trasladan, ou polo menos o 80% así das empresas, é que queren desarrollarse e ampliar solo industrial xa onde están instaladas. Por iso eu creo que tamén foi o fracaso dun antigo polígono que se planteou aí, donde ninguna das empresas se iba a mover de aí. O Concello non moveu ficha desde que o Tribunal Supremo anula ese macropolígono que estaba planteado na zona norte na zona sur da provincia. O Goberno promete ano tras ano, ademais por San Blas, sempre, todos os anos, sala de noticia de que lle pide a Feijóo solo industrial, pero a Xunta, polo que se ve, casi vai a facer 10 anos e nin atende esta petición. Nós comprometémonos, e así o fixemos cos empresarios, a facer un estudio de viabilidade, de ver a posibilidade de ampliar as zonas industriais, de estudialo, e se esos informes son viables, pois modificar o plan xeral e clasificar o suelo como suelo industrial. A partir de aí, ese suelo industrial terase que poñer a disposición da Xunta de Galicia. Evidentemente, se a Xunta de Galicia sigue gobernada polo Partido Popular e con estas maneiras de gobernar, pois non vai asumir as súas competencias. Pero sí que é certo que a Zona Franca se compromete a que se temos solo industrial en Valga se pon a traballar en canto haxa ese suelo industrial. É certo que decía o compañeiro que temos que apostar por outros sectores diferentes ás do aluminio, porque é un pouco o que imaginades que podería pasar en Valga se no entorno, que podría pasar en Valga e no entorno se o aluminio entra en crisis. Eu creo que podría ser unha situación moi problemática para moitas familias. Por iso temos que diversificar e apoiar outros sectores. Para mí, por exemplo, un dos punteiros sectores de futuro é o sector forestal. En Valga temos o 58% do terreo como masa forestal, tanto privada como en mancomún ou en propietarios privados. Temos que apostar por ese sector, temos que apostar polo sector terciario, agrícola, o sector agrícola, que nos pode axudar co cambio climático, que nos pode axudar a xenerar produción local, o sector comercial. É importantísimo tamén o sector cultural, quero dicir, creo que hai poucos concellos do entorno onde haxa tanta produción de músicos, estudiantes de música, cada vez máis no entorno. Quero dicir, o mundo cultural pode ser un mundo que tamén nos dé unha aportación económica e temos que ir por aí. Estamos nunha situación, nunha ubicación estratégica a 30 km de Santiago, de Pontevedra, de Vilagarcía. Quero dicir, iso é unha oportunidade que non podemos desaproveitar. Bueno, pois están falando os candidatos de apoio a distintos sectores, apoio, dicía María Ferreiros, o sector forestal, o sector cultural. Eu tamén engado a cuestión do turismo, do fomento da actividade turística, que tamén é moi importante non só para o posicionamento da localidade, senón tamén para a economía local. Continuamos co BNG. Bueno, dentro do BNG tamén apostaremos por programas de formación, que realmente melloren o emprego, para que as persoas que están sin traballo poidan ter máis facilidades para atopar un emprego de calidade. En Valga, prácticamente, de cada 100 empresas, 97 son pequena empresa, e tamén é un sector que hai que apoiar para que salga adiante. En canto aos sectores productivos, nos daremos o noso apoio ás comunidades de montes, que para poñer en marcha iniciativas de postas en valor do monte.
que respeten a biodiversidade e o patrimonio e que tamén aposten polas especies autóctonas. Tendo en consideración que o 41% de Valga é propiedade das comunidades de montes, en Mancomún é urxente a creación dun Consello Local Forestal, integrado polo Concello e polas comunidades de montes para poder xestionar a viabilidade do monte. Tamén estudaremos coa veciñanza de diferentes parroquias a viabilidade de concentracións parcelarias ou permutas de terra que actualmente tamén están bastante en auxe para explorar novas posibilidades de aproveitamento agrario, gandeiro e forestal, que son un sector por explorar aínda no noso concello. Potenciar a viticultura por atoparse Valga dentro da indicación xeográfica protegida do viño Terras de Barbanza e Iria, dentro da denominación de orixe dos pimentos de Herbón, xunto ca caña do país, que probablemente sexa un produto máis coñecido do noso concello, preséntasenos unha oportunidade para fomentar cooperativas e empresas para un futuro de traballo para as nosas 66 aldeas. Creo que é un sector que queda por estudiar e que hai que darlle vida. María Ferreiros. Sí. O Concello de Valga conta con un plan de emprego. Que pasa? Que podemos ter un plan de emprego, pero se non temos uns políticos que o apliquen, para nada sirve. O que quero decir é que nos vamos a facer un plan de emprego onde aumentaremos esa partida, donde ampliaremos o plan de emprego existente ahora mismo. Consiste en dar unhas subvencións a empresas que contraten personas de Valga, non? Entonces, nos últimos anos non se utilizou nunca esa reserva de diñeiro, que ronda 30.000 euros máis ou menos, que sempre queda sin utilizar. Entonces, queda sin utilizar porque non se promociona, pois porque non se adapta aos novos traballos, ás novas formacións, non se traballa nel. Entonces, nos gobernando faremos un plan de emprego con máis diñeiro, mellor estudiado, e potenciaremos eso. O comercio creo que é un sector que temos que apoiar. O pouco comercio que temos é que se desarrolle máis, non? Durante a pandemia, a verdade que foi un dos sectores máis afectados, a hostelería e o comercio. Quero recordar aquí que o goberno local non estuvo á altura, porque as únicas axudas que hubo para estes sectores foron as axudas da Xunta, e nos solicitamos que se publicaran axudas municipais para os sectores afectados e non se publicaron, non hubo axudas municipais. E aínda por encima as axudas da Diputación se perderon porque o Concello de Valga chegou tarde. A Diputación puxo 17.000 euros a disposición dos hostaleiros e dos sectores afectados pola pandemia, pero o Concello de Valga non publicou, non fixo os trámites administrativos, e eses 17.000 euros tuveron que ser devoltos á Diputación de Pontevedra. Quero dicir, máis ou menos, o diñeiro que lle correspondería a cada un dos solicitantes naquel momento eran os 2.300 euros. Quero dicir, temos un goberno local que ni siquiera está pendiente dos plazos, que ni siquiera está pendiente de darlle un servicio mínimo a ese comercio que estuvo en crisis. Despois, con respecto a máis programación, si queres o comentamos despois mellor, que está noutro bloque. Vale, pois entón, se lles parece, facemos unha última quenda de intervencións de cada un dos dous candidatos falando de cuestións relacionadas co sector do turismo. Imos co BNG e logo o Partido Socialista. Dentro do BNG tamén queremos ofrecer a axuda necesaria como asesoramento de plan de negocios ou de mentoría ou marketing digital a todas aquelas persoas que teñan iniciativa para a posta en marcha dun negocio, que queiran emprender un negocio. Tamén queríamos usar algún dos edificios que están en desuso para crear un viveiro de emprendedores, para aquela xente que queira emprender un negocio, un negocio, que cederlle un espacio para que poidan ter unha oficina ou poidan ter un estudio, algo para poder emprender. Tamén crearemos un directorio de empresas profesionais, unha especie de guía para que todo o mundo que queira facer unha obra en Valga pois teña unha relación de empresas ás que poida acudir e que están disponibles. Tamén a creación dun Consello Local Empresariado.
onde axentes sociais e empresarios colaboren na creación e mellora de emprego. Diálogo cos sectores implicados para crear as mellores e as condicións de traballo. Con María Ferreiros. Ben, en temas de turismo, quero dicir, é unha área moi pouco explotada, na que se centra, bueno, parece que todo xira ahora en torno ao turismo, en torno ao Mar de Santiago, que é unha iniciativa positiva, favorecedora, pero que non pode ser solamente eso. O que decía antes o compañeiro, temos un museo da historia e da Bellotero que cada ano se invirte unha cantidade de diñeiro importante, pero está pechado ou se abre de 10 da mañá, de luns a venres, de 10 da mañá a 2 da tarde, ou un horario similar, quero dicir, inviable, o sea, un horario para este museo inviable, non? Temos que potenciar o Camiño de Santiago, que está totalmente desvinculado. Nos vamos a potenciar que ese Camiño de Santiago teña algún tipo de conexión co núcleo urbano de Valga para que cree, bueno, pues algún tipo de negocio, de visitas culturais a ese museo, facer a Ruta da Camelia, temos a petroglifos, a Pedra da Serpe, onde se poden facer tamén temas moi interesantes. Temos persoeiros como Ferro Couselo, Carolina Otera, ou pois o máis recente o pintor Pepe Potel. Quero dicir, temos moitísimos recursos para facer en temas de turismo que non só sea centrarse en unhas vagonetas ou que non só sea centrarse no Mar de Santiago. Bueno, pois facemos a segunda pausa da noite e de contado continuamos aquí no Contrastes Valga. Pois última parte deste Contrastes Valga co Partido Socialista, co Bloque Nacionalista Galego, sen o Partido Popular e sen Valga Viva. Falamos nesta parte do programa de moitos asuntos, entre eles o primeiro que imos tratar, as cuestións sociais, as cuestións do benestar e tamén as cuestións relacionadas coa igualdade. Comezamos coa candidata do Partido Socialista e precisamente pregúntolle polas súas propostas en materia de benestar e igualdade. Ben, para min as políticas sociais e as políticas de igualdade son transversais en todo o programa electoral. Hai cuestións que teñen que ser transversais e estar en todos os sectores. Para ir un pouco así por partes, bueno, un dos servicios fundamentais, imprescindible, o servicio de axuda ao fogar, é un servicio fundamental porque cada vez, ademais, temos unha poboación máis envellecida e dependente, non? Entonces, bueno, nós nesta legislatura xa fixemos varias reclamacións, xa fixemos varias propostas, primeiro para reclamar á Xunta que asuma as súas funcións e incremente a aportación que se lle dá a este servicio. Temos que mellorar os servicios aos maiores, pero tamén fundamentalmente tamén as auxiliares, que suelen ser ademais mulleres que, bueno, con unha carga, que conleva un traballo cunha carga física e unha carga emocional bastante alta. Quero dicir, teñen que ser unhas mulleres que estén valoradas socialmente e que estén ben pagadas. Falábamos de que somos un concello moi disperso, de que cada vez a xente máis maior e vive sola, nós xa o propuxemos tamén e vamos a facer un bono taxi, que será para esas persoas maiores que, bueno, que poidan desplazarse, facer os servicios mínimos, ir ao centro de saúde, ir á farmacia, facer as compras, unha xestión no banco, etc. Unha das cuestións tamén importantísimas para nós en políticas sociais é instaurar a unidade de atención temperá. Quero dicir, é unha unidade que sí que ten que abarcar como varios concellos, pero nós imos a loitar para que este en Valga. É un dos temas máis importantes para mí nesta legislatura e promoveremos que haxa unha unidade de atención temperá para nenos e nenas de 0 a 6 anos, para dar resposta o antes posible a posibles trastornos no desarrollo que poidan ter. Canto antes se detecten, cando hai unha institución cercana, é máis fácil ese tratamento. Presentamos na primeira legislatura que estuve na corporación unhas becas para estudiantes, se aprobaron, o equipo de goberno as levou a cabo, a pesar de votar en contra, despois sí que as fixo, pero con unha asignación ridícula, o sea, unha asignación que non chega, non? Nos ampliaremos esas becas para estudiantes e faremos tamén unhas becas para estudiantes de cursos musicais, quero dicir, a parte do valor musical e do idioma musical, creo que pode desarrollar outras cuestións para os nenos e nenas. A Escola de Música actualmente enseña
pois todos os días sobre 150 nenos, e creo que ningún neno de Valga se pode quedar sin clases de música pois porque este nunha familia que non poida abordalo económicamente. E, bueno, en temas de igualdade, pois será un papel fundamental no meu goberno, non? A perspectiva feminista, ademais, ten que aplicarse a todas as áreas, como o emprego, a educación, a cultura, e nós xa o anunciamos e crearemos o Consello Municipal da Muller. Para que sirve este Consello Municipal da Muller? Bueno, sabemos que en Valga a situación e a violencia de xénero nos últimos anos pois foi como foi. Lamentablemente sigue habendo mulleres vítimas de violencia de xénero que denuncian, outras que non denuncian ou que non poden denunciar. Nos crearemos o Consello da Muller. Para que sirve isto? Para elaborar estudios, para facer propostas, para impulsar a igualdade de oportunidades entre os homes en todos os ámbitos, no ámbito da vida política, na vida económica, na vida social. Eso estará formado por asociacións, por axentes de agrupacións políticas, por empresariais, por todos os sectores da sociedade. En Valga temos un plan de igualdade, o Concello ten un plan de igualdade caducado desde o ano 2021. Ese se renovou gracias a insistir o Partido Socialista, non? Creouse tamén, o equipo de goberno creou unha mesa de igualdade que se reuneu, eu creo que unha vez como en 5 anos ou unha cousa así, e que non trascendeu nada, quero dicir, non sabemos o que se debateu aí porque non fomos invitados os grupos da oposición, quero dicir, creo que xa hai algo que falla cando non todos os sectores están invitados a unha mesa. A igualdade creo que hai que creela. O goberno actual non cree na igualdade real, demóstrase cada pleno. Só hai que recordar unha das primeiras accións políticas que levamos a cabo no PSOE de Valga, que foi conseguir que o machista Castelao Bragaña renunciara ao honor de ser fillo predilecto do noso Concello. Recordamos que o goberno local apoiaba e defendía ese machismo institucional e votaron en contra de adherirnos a un programa que están adheridos moitísimos concellos que é contra a violencias en negro. Incluso concelleiros e concelleiras votaron en contra de eso. Por eso digo que a igualdade hai que creela e levala a cabo. Deixamos tamén que interveña Francisco de Besa para escoitar as súas propostas en materia de benestar e igualdade. As políticas sociais no BNG tamén son transversais e para nós un dos servizos fundamentais é o servizo de axuda ao fogar, non o SAF. Tamén o centro de día o CODI e tamén o centro de día e o CODI. O servizo de axuda no fogar, este servizo ten 26 traballadoras con categoría auxiliar, ainda que só 2 delas contan con contrato a tempo completo. As 24 restantes teñen unha dedicación media de pouco máis do 50%. Mellorar as condicións laborais desas traballadoras e o aumento dos recursos destinados polas administracións públicas ao servizo de axuda no fogar. Tamén temos no noso programa a idea da creación dun centro de ocio e convivencia para os maiores. Tamén aproveitando algún edificio en desuso, coa finalidade de poñer en marcha actividades dirixidas a este sector, e que teñan continuidade no tempo, cun contido actual, e tamén con unha persona que lles pode axudar a facer un trámite digital, pedir cita ao DNI, ou pedir cita ao médico, ou a banca móvil e tal. Máxima colaboración na mellora e mantemento nos centros de ensinanza pública do Concello, co fin de convertelos en referentes en canto ao ensino de calidade. A Escola Infantil, o CRA de Valga, o Xesús Ferro Couselo, o IS de Valga e o Cole de Baño-Xanza, que, por certo, vimos que o Cole de Baño-Xanza fai 3 anos que se lle fixo unha reforma moi importante, cun gasto moi importante, e actualmente está outra vez en un estado lamentable, volve a chover dentro e tal. Son cousas que
velas. Bueno, pois se parece agora os candidatos aquí presentes falamos tamén de demografía, xa víamos ao comezo que a poboación está prácticamente estancada, ainda que cunha tendencia á baixa, falamos polo tanto de medidas para o incremento da natalidade, medidas para fomentar que máis familias se asenten tamén neste concello de Valga, falamos polo tanto tamén de medidas de apoio á vivenda, imos coa candidata do Partido Socialista. Ben, o que nos pasa en Valga é que, bueno, moita xente, sobre todo parexas novas, parece que se van a vivir a outros lugares, non? Especialmente se están indo, eu creo que a Pontecesures, que é un concello, bueno, pois limítrofe. Claro, para atraer e reter xente aquí tes que ter uns servicios básicos que funcionen e que den un servicio, que den unha garantía. Cando unha familia se asenta en Valga, ten que ter garantizada pois uns servicios mínimos, uns servicios, por exemplo, no rural que casi non falamos, pois non están completos. Cada vez tamén somos máis exixentes, queremos que haxa cultura, queremos que haxa pois ocio, queremos que haxa, bueno, numerosas cousas que nos fagan a vida e a calidade de vida o mellor posible. Entonces, é certo que depender do vehículo, por exemplo, para calquera xestión, pois dificulta que a xente se asente en Valga, non? Nós temos que apostar porque melloremos ese urbanismo, melloremos os servicios sociais e melloremos determinados servicios para que a xente se siga quedando en Valga, non? A demografía é certo que é que baixa a población de modo xeral, pero é certo que en Valga creo que se nos están indo pois por a calidade de vida. Pois imos co Benega. Bueno, eu tamén quería falar antes de que no tema de igualdade, de que tamén intentaremos crear un observatorio local da muller, non? Que promoverá a igualdade, velará polo empoderamento feminino e loitará contra a violencia de xénero. Hai un dato algo curioso en Valga, que se puxeron como unhas señales de tráfico que poñen contra o maltrato, pero non especifica contra que maltrato. O sea, me parece bastante lamentable que non sean capaces de utilizar a violencia de xénero ou violencia machista, non? Iso mellor que delles aí a secuela de Castelao Bragaña, que é verdad, como decía antes María, non foron capaces de quitarlle o título de fillo predilecto despois desas declaracións nefastas que fixo. E en canto despois a temas de demografía, Valga está moi ben situado estratégicamente, está moi ben comunicado, pero a xente non a ve atractiva para vivir, non? Hai varios factores que explican ese tema, pero a xente márchase para outros povos veciños, non? Moito que ten que ver é a falta dun núcleo urbano. Tamén para iso intentaremos medidas de conciliación, por exemplo, cunha transformación de algunha edificación municipal tamén en desuso nun punto de atención infantil, que é unha especie entre unha escola infantil e unha casa nido. Reforzaremos tamén a mellora de calidade oferta lúdico-educativa dos campamentos de verán, non? Fomentar tamén o servizo do comedor escolar, colaborando cos centros educativos e as AMPAs, e a posta en marcha naqueles centros que non conten con estes, non? Creación tamén de bolsas de estudios, de idiomas, de transporte para o alumnado universitario de Valga, non? Despois, participación, en canto a demografía, desde o ano 1996 ata hoxe, Valga perdeu perto de 700 habitantes, cifra que debería quitarlle os colores a calquer gobernante, non? É casi máis dun 12%. Entre Santiago e Pontevedra, só Valga xunto con Padrón perden habitantes. Isto, aparte dunha perda de recursos importante, é un dato clarísimo de que un goberno non funciona, e que Valga se converteu nun lugar que non é atractivo para vivir. Bueno, pois seguimos avanzando en máis contidos esta noite, asuntos de actualidade máis en todos os concellos, como é a cuestión da eficiencia enerxética, tamén esa transición ecolóxica coa vista posta na conservación do medio ambiente. Imos escoitar as propostas de María Ferreiros. Bueno, creo que ese é un tema tamén, ademais dos fundamentais que teñen que ser transversais a todo o programa electoral. Bueno, creo que Valga parte de unha situación en ese sentido favorable,
quero dicir, somos un concello onde pois a maior parte da xente ten as súas hortas, onde temos un terreo productivo de alta calidade. Bueno, hai moitas medidas que se poden tomar, pero creo que partimos dunha situación favorable. Nos o que vamos a facer será promover comunidades enerxéticas entre os veciños, ou pode ser público ou privado, ou público, non? Por zonas, que funcionan basicamente crear unha comunidade enerxética, bueno, en colocar uns paneis solares ou uns paneis solares para producir enerxía, vendela á instaladora e que así os veciños e as veciñas teñan uns beneficios para reducir a dependencia de esas empresas, vai a xerar beneficios locais porque xeneran traballo local, bueno, vamos a ter un modelo enerxético de cero emisións. Temos que promover unha planta de compostaxe municipal, creo que en ese sentido a nivel transición ecolóxica, canto máis pequenas sean as actuacións, canto máis pequeno sea o ámbito, máis posibilidades temos de que sean máis positivas. Vamos a xerar, a facer como un banco de terras a nivel local. Hai moitísima terra productiva que se está desaproveitando porque a xente deixa de traballala, pero sí que pode haber iniciativas de pequenos produtores ou de xente autónoma que queira dispoñer de terras para poñer a producilas. Os comedores escolares van a ser con produtos de cercanía e favorecer evidentemente a xestión eficiente da auga, que vai a ser un dos problemas do futuro, que xa se está vendo co tema da sequía e eso. Por outro lado, temos que falar creo que a moita xente non lle gusta oír a palabra, pero o decrecemento, que non está contrariado cos avances e con mellorar a sociedade, sino eu creo que temos que ir por unha línea de sostenibilidade, non? Creo que, bueno, que non podemos obviar que o cambio climático está aí e que nos pode afectar. Nos estamos nunha situación moi favorable, é certo, pero non podemos deixar que eso chegue a máis. E despois, bueno, xa o levamos varias veces tamén aos plenos, que serían auditorías enerxéticas dos edificios públicos. Ahora mismo hai moitísimas axudas europeas para mellorar e facer eficientes os edificios públicos. Creo que se perdeu unha oportunidade, por exemplo, no edificio da Plazuela, o edificio administrativo, que podría ser unha rehabilitación e un exemplo de edificio o mellor de enerxía nula, o sea, de produción, de consumo nulo. Quero dicir, se están perdendo oportunidades. En Valga, que estamos nunha situación na Nacional 550, non temos un parque para poder cargar coches eléctricos. Quero dicir, estamos, bueno, a ritmo moi lento, pero que temos moitas ideas para seguir avanzando nesta línea. Bueno, temos que frear os vertidos ao río Ulla, procedentes do mal funcionamento da estación de augas de estación depuradora de augas residuais, que está situada a pouco máis de 200 metros do sistema fluvial Ulla-Deza, que é un espazo catalogado como Rede de Natura 2000, non? Que é unha zona de especial conservación. Tamén ampliar a rede de compostaxe municipal para a valorización de parte do residuo orgánico, e o colector marrón, que vai ser obrigatorio nun ano, non? E non hai programación nin para a súa colocación. Tamén mellorar o alumado público, conseguindo unha modernización de aforro enerxético coa instalación de novos equipos de baixo consumo. E tamén é moi importante o soterramento das líneas, non? Vemos como en Valga estamos incluso en elementos patrimoniais protegidos, hai líneas eléctricas e pasan cables que, bueno, eso é un momento tamén de correxilo. Bueno, pois seguimos avanzando en máis contido xa nesta recta final deste debate electoral dedicado ao Concello de Valga. Quedanos aínda a falar de transparencia, aínda que esa palabra xa estivo presente nos anteriores treitos do debate. Falamos, polo tanto, tamén de transparencia e tamén de participación veciñal na actividade pública do Concello. Imos de novo coa candidata do Partido Socialista. En Valga non hai transparencia nin hai participación ciudadana por parte do goberno local. Non existe, nin existeu hasta agora.
Unha das primeiras mocións que eu presentei, recordo que foi a de crear un regulamento de participación cidadá e de orzamentos participativos, onde pois, bueno, cada veciño ou cada asociación pudera colaborar ou indicar pois, en que se podría destinar parte do diñeiro dos presupostos ou cales eran as prioridades para eles. Tamén se solicitou gravar e emitir os plenos en directo, non? Na radio municipal, e, bueno, todas esas cuestións se denegan. Quero dicir, cando eu como portavoz do Grupo Socialista solicito transparencia, se me acusa de ser unha persona, se me etiqueta de ser unha persona que denuncia, que vai a valedora do pobo, unha persona mala, unha persona maleducada, porque exijo que as contas, que as xestións públicas, que son de todos, sean transparentes. Entonces, bueno, hai que loitar contra esa etiqueta que se colga desde o principio do ano 2015, donde por exigir unha transparencia e por exigir claridade nos atacan o equipo de goberno aínda por encima. Creo que a transparencia é fundamental cada vez máis, e máis non lo exixe a normativa, non lo exixe, eu creo que o respeto aos cidadáns, que son ao final os que teñen o poder. É certo que nos tuvemos que recurrir á valedora do pobo, pois porque non se entregan os expedientes, porque non se daba información, porque se facía boicot ás nosas solicitudes, e, bueno, todo eso que nos facemos se está tachando, e se está tachando sobre todo pois nos medios de comunicación e todas estas rodas de prensa como que somos pois os malos malísimos, quero dicir, por pedir simplemente transparencia. Participación cidadá, insisto, non a hai, o equipo de goberno non quere que haxa participación cidadá, non? Canto máis oscuro e canto máis oculto se fagan as cousas, pois mellor. Despois, por outro lado, se están usando de unha maneira fraudulenta os medios municipais, a radio municipal, as redes municipais, a web municipal se está utilizando de unha forma partidista polo equipo de goberno para aí volcar verdades e mentiras, non? Entonces, bueno, nós que faremos, pois un pouco que nós xa levamos proposto e que se nos denegou, pero serán regulamentos de participación ciudadana, orzamentos participativos, en ese sentido. Imos co Benega? Por suposto, a transparencia será o noso señal de identidade na nosa xestión municipal. En Valga non existe, como di María, non existe a transparencia. O amiguismo segue sendo a forma de gobernar. Hai que publicitar por todos os medios posibles, por exemplo, os concursos ou ofertas de emprego que promove o Concello, e cousa que non pasa. Tamén será prioridade para nós, que tampouco existe, a participación veciñal, a través do contacto directo e da celebración de asambleas parroquiais, e na toma en consideración das partes implicadas en calquera actuación. Calquera actuación que lle afecte a un veciño, pois terá que ser consultada primeiro con eles, non, por exemplo, como pasou agora en San Miguel, co camiño de Santiago, que está ben, que se fagan mellores no camiño de Santiago, pero iso levou a cabo unhas actuacións que afectaban aos veciños, que se viron ao final cun gasto enorme que non tiñan planificado, e o Concello nin estaba nin se esperaba para poñerse de parte deles. Non se pode usar tampouco o Concello e o Salón de Plenos, nin os medios municipais, dun xeito como se fosen propiedade do Partido Popular. Iso é moi importante, iso é algo que denota moita falta de democracia e de transparencia. Bueno, pois chegado este punto, imos xa coas derradeiras intervencións dos dous candidatos aquí presentes, eses derradeiros 60 segundos para cada un deles para lanzar as súas últimas mensaxes neste Contrastes. Comezamos co candidato do Bloque Nacionalista Galego. Ten vostede por diante eses 60 segundos a que lee a súa cámara. O que quero transmitir aos nosos veciños e veciñas é que Valga necesita un futuro acorde cos tempos que vivimos. O noso Concello ten que modernizarse xa. Dende o BNG queremos un Concello transparente e democrático, onde todos os veciños sintan o Concello como algo propio, como algo seu. Recuperar o orgullo de ser de Valga. E para iso nos presentamos, cun proxecto serio e madurado, levado a cabo por un equipo de homes e mulleres preparados e comprometidos con este pobo. Acudimos a estas eleccións con humildade,
pero con toda a forza e a ambición para levar adiante un goberno de futuro e con ideas para este concello. Un goberno respetuoso coa súa xente, coa xuventude e cos maiores, respetuoso co seu entorno, co seu patrimonio e coa súa cultura. Para isto, este 28 de maio, queremos contar co vosso apoio para o BNG, porque outra valga é posible e así será. Grazas, señor Debes. Saímos con minuto final para a candidata do Partido Socialista, 60 segundos, aquela Cámara. Ben, seguramente haxa persoas que nos estades vendo que pensedes que a política non sirve para nada, nin para cambiar nada. Pois mirade, para min a política vai de soñar, de imaginar, de ter esperanza e de ter un futuro mellor. Creo firmemente que hai outra forma de gobernar e de facer as cousas, e pídovos que me dedes esa confianza. Todos os proxectos que che acabo de contar, que temos no programa electoral, poden levarse a cabo, agora ou esperar outros 4 anos máis. Pídoche que, como valgués, se tes orgullo por Valga, non perdas 4 anos. Grazas, señora Ferreirós, rematou xa o seu tempo. Grazas aos dous por participar esta noite neste Contrastes que dedicamos ao Concello de Valga e, de novo, xa saben, lamentar a ausencia dos outros dous candidatos que non quixeron participar neste espazo electoral. Dunha banda, o candidato do Partido Popular, candidato á reelección, José María Bello Maneiro, e pola outra, o candidato de Valga Viva, Manuel Castiñeiras, que tampouco quixo participar neste Contrastes do Concello de Valga. Agora marchamos ademais de fin de semana, fin de semana bastante longa porque o vindeiro luns é festivo, así que estaremos de volta o martes da semana que ven con máis contrastes, xa están a ver aí na súa pantalla, o vindeiro martes Contrastes Outes, o mércores Contrastes Muros e o xoves Contrastes Porto do Son. Xa ven que a semana que ven os concellos da provincia da Coruña terán moito protagonismo aquí en Canal Rías Baixas. Gocen desta ponte e vémonos o vindeiro martes.